Dentro da unidade 4 abórdanse dun xeito xeral como iniciarnos a traducir latín. E tamén como usar o diccionario ou o glosario que está entregado desde o inicio da primeira avaliación. Aínda que pareza algo de perogrullo, debemos recordar que o primeiro que nos vamos a topar diante dun texto latino é precisamente un texto en latín. É dicir, un texto que, en realidade, non está tan lonxe de nós, da nosa lingua, como imaginamos. As dificultades virán dadas por dous elementos, fundamentalmente. O elemento que son as desinencias casuais, os casos, é dicir, as desinencias da primeira, da segunda, da terceira, da cuarta e da quinta declinación, e, sobre todo, a orde de palabras, que, como sabemos, en latín é moi diferente do galego e do castelán. É unha orden de palabras donde o suxeito ocupa o primeiro lugar da oración, normalmente, e o verbo ocupa o último lugar. E no medio quedan os complementos circunstanciais e, máis pegado ao verbo, normalmente, o complemento directo. Esta orde de palabras, que se coñece como suxeito, complementos, verbo, pode resultarnos de utilidade se a conocemos dunha forma case humorística como orde de palabras Mestre Yoda. O Mestre Yoda, famoso na que é a serie de películas da Guerra das Galaxias, utiliza, tanto en inglés como en castelán e galego, nas dobraxes castelá e galega, este orde de palabras, e así dille, por exemplo, ao discípulo que tú, gran guerrero serás, ti, espada deberás blandir, e cousas similares. Bueno, esta mesma orde de palabras é a que temos de xeito normal e natural en latín. Polo tanto, debemos de ter en conta que o suxeito, é dicir, unha palabra en nominativo, irá ao principio da oración e o verbo ao final. De aí que busquemos, en primeiro lugar, e sinalemos os verbos. Os verbos personais. Detectemos todos os verbos posibles en forma personal. É dicir, presente, imperfecto, futuro, todos aqueles que poidamos. E despois analicémolos para comprobar que a primeira palabra da oración, que suele ser o suxeito, é realmente o suxeito, é dicir, vai un nominativo, e concordará co verbo en número e persoa. Se o verbo está, por exemplo, en terceira persona de singular, o suxeito irá, a súa vez, en nominativo de singular. Se o verbo está en terceira persona de plural, o nominativo irá en plural. En isto, como vemos, coincide a concordancia coa concordancia de galego e castelán. O neno come, os nenos comen. Despois, temos que averiguar, e iso o faremos gracias ao diccionario, se o verbo é transitivo ou intransitivo. É dicir, se é transitivo, levará obrigatoriamente un complemento directo, é dicir, un complemento directo en caso acusativo. Se o verbo é intransitivo, obviamente non levará complemento directo. Se o verbo é copulativo, é dicir, se é o verbo sum, levará un atributo.
Todo isto, toda esta información nos la proporciona o diccionario. Así, polo tanto, o seguinte paso será identificar as terminacións das palabras. Intentar identificar os sintagmas ou frases nominais ou preposicionais que haxa. Sempre recomendo aprenderse en moi boa medida as preposicións, porque as preposicións en latín, como é sabido, rixen caso. É dicir, as preposicións obrigan a que a palabra seguinte ou palabras seguintes vayan ben en acusativo ou ben en ablativo. Por lo tanto, aprendéndonos as preposicións, podemos ir separando sintagmas ou frases preposicionais e quedándonos, digamos, coa frase máis limpa, coa frase na que quedarán como elementos a analizar o suxeito, o complemento directo, en caso de que sexa un verbo transitivo, e, a súa vez, os diferentes adxetivos que poidan complementar a suxeito ou complemento directo, ou ben os complementos do nome, ou tamén chamados complementos determinativos, que irían en xenitivo. É dicir, por exemplo, o escravo do señor, o escravo do señor é bo. Esta frase en latín analizaríamos primeiro agora en castelán para que quede claro. O escravo do señor, suxeito, é verbo copulativo, e bo, atributo. O atributo como adxetivo concorda, como en latín, os adxetivos co sustantivo correspondente en xénero, número e caso. Por lo tanto, sería domini servus bonus est. É dicir, o xenitivo, normalmente, o complemento do nome, ocupa o lugar anterior, é dicir, ao seu complemento, ao seu sustantivo de referencia. Por lo tanto, diríamos domini servus, o escravo do señor. Poderíamos decir, as dúas palabras son da segunda declinación, si dixéramos, por exemplo, dominorum servi, tendo en conta que servi aquí sería nominativo de plural, sería os escravos dos señores. Ese é a orde normal de palabras en latín cando leva un complemento do nome. Identificaríamos, polo tanto, grupos de sustantivo adxetivo ou sustantivo xenitivo e dispois traduciríamos, pero sempre intentando manter a orde natural do galego e do castelán. Por suposto, dispois o que teríamos que facer sería repasar eso. En caso de que teñamos oracións compostas, as oracións compostas se fan deste mesmo xeito, pero coñecendo as conxuncións que nos indican o tipo de oración composta que é, si coordinada ou subordinada. Pero sempre, sempre, o primeiro paso será este, é dicir, o de recoñecer cal é o verbo, identificar o suxeito dese verbo, separar os complementos preposicionais e dispois identificar, en caso de que exista o complemento directo, e, a súa vez, por último, aqueles complementos do nome ou adxetivos que vayan modificando a suxeito e complemento directo.